Buenos días a todos y todas. La sesión técnica de hoy versa sobre un estudio que ha realizado el Servicio de Salud Ambiental sobre la evaluación del radón en las masas de aguas subterráneas de Galicia y lo va a presentar Paula Sánchez, que es técnico superior en el servicio. Entonces, cuando quieras, Paula. Bueno, pues yo creo que lo mejor es empezar diciendo lo que es el radón, por si alguien no lo conoce. Es un gas noble, el problema es que es radiactivo, es inodoro, incoloro, insípido y proviene de la cadena de desintegración radiactiva del uranio y en menor medida del torio. El uranio está presente, por ejemplo, en los terrenos graníticos, que son típicos aquí en Galicia. É moi soluble en auga, aínda que se elimina rapidamente por degasificación, polo cal, por inxesta non é un risco alto, dado que se elimina da auga e non se inxere. Sen embargo, sí que é unha vida de entrada nas nosas vivendas a través da auga e aumentaría o risco de radón dentro da vivenda e a posterior inhalación. O radón foi declarado carcinóxeno humano no 88, é a primeira causa de cancro de pulmón en persoas non fumadoras. Sabemos que a primeira causa de cancro de pulmón é o tabaquismo e o radón ten un efecto xinérxico co tabaquismo, de maneira que unha persoa fumadora ten ata 25 veces máis probabilidades de desenvolver un cancro se vive nun ambiente con altas concentracións de radón no aire. Galicia é o país dos 1000 ríos. Isto quere dicir que temos moitas moitas masas de auga superficiais e as nosas grandes cidades, as 7 grandes cidades, abastécense de auga superficial. O radón, estamos dicindo que nestes casos elimínase porque se evapora e pasa ao aire. Teñen outros problemas como poden ser as cinzas dos incendios, restos vexetais, orgánicos, pero tamén hai unha moi grande población no rural que se abastece de captacións subterráneas. E as captacións subterráneas sí que poden ter máis problemas de radón. No Real Decreto 140 de 2003, xa na disposición adicional, nos obligaban a caracterizar as masas de auga. E no ano 2023 puxéronos un prazo. Temos que ter as masas caracterizadas antes do 2029. Sin embargo, o Plan Nacional contra o Radón do 2024 e a nosa Estrategia Galega do 2025-2030 de reducir radón ístanos a caracterizar as masas de augas subterráneas empregadas para captación de auga de consumo o máis pronto posible. E por que temos tanta prisa? Porque, como podedes ver aquí no mapa, Galicia está así nun color máis laranxiña. Eso quere dicir que dentro do territorio español, Galicia e a zona de Extremadura podería ter máis problemas con radón. Por iso temos que ser pioneiros neste tema. Para proceder á caracterización das masas de auga, o Ministerio dounos unha guía que é o análisis de riscos derivados da exposición da población a sustancias reactivas en augas de consumo humano, donde dá unhas instruccións para caracterizar as captacións e tamén as masas de auga e en base ás analíticas que se teñan feito. E tamén nos insta o Real Decreto de 2023 a ter en conta a litoloxía porque determinadas pedras, como o granito, a estratificación do terreo, a súa permeabilidade, pode facer máis propensa a unha captación a ter problemas de radón. Para poder abordar esa parte de litoloxía que se escapaba un pouco da nosa consellería, fixose unha invitación a diversas universidades e empresas, e a empresa que ao final se contactou para o traballo foi Geomnia. En Galicia hai 41 masas de auga, somos 4 demarcacións hidrográficas, Cantábrico Occidental, aí na zona amarela, o Duero, que está na zona verde, Miño-Sil e Augas de Galicia. Hai 1.423 resultados analíticos nas diversas captacións que vedes sinaladas en cor blanco, pero non todas teñen a mesma fiabilidade. Hai 178 determinacións que fixo directamente a Dirección Xeral de Saúde Pública, hai 387 que aportaron os operadores e xestores que levan a auga de consumo nos diferentes concellos, e hai tamén 758 aportacións por parte de usuarios que teñen os seus propios pozos e quixéronos legalizar, entón tiveron que facer as súas propias analíticas de augas de consumo.
A estes datos deuse un tratamento espacial para poder ubicar as captacións no territorio dependendo do tipo de rocha, dependendo do tipo de masa de auga afectada. Nun primeiro lugar, caracterizáronse as captacións. Caracterizase como radón negativa aquelas captacións que teñen menos de 100 becquerelios litros e como radón positiva aquelas que teñen máis de 100 becquerelios litro. O idóneo sería que houbera varias determinacións ao longo do ano na mesma captación para poder aumentar a fiabilidade deses datos. En canto ás masas de auga, seguindo as instruccións do Ministerio, caracterizamos como radón positivas todas aquelas que tiñan alo menos dúas determinacións de radón por riba dos 100 becquerelios litro. Como as radón negativas, aquelas que non tiñan ningunha caracterización por riba do límite, e pendente de caracterización aquelas que tiñan unha analítica solamente por riba do nivel de 100 becquerelios litro. Necesitábamos máis datos para saber se confirmaba ese positivo ou non. Sin embargo, tamén tiñamos que ter en consideración outros factores adicionais para confirmar se esas masas de auga eran positivas ou negativas. Tivemos en contra a xeoloxía. Decíamos que o tipo de roca pode, que conteñen máis ou máis ricas en uranio, van a facer que o risco de que esas captacións que estén ubicadas nese territorio poidan ser radón positivas. Tamén tivemos en consideración a permeabilidade. A maior ou mellor permeabilidade do terreno facilita, en maior ou menor medida, que o radón acceda á superficie ou á auga. A radiación gamma natural, que son medidas que se fixeron no chan en campañas sucesivas para a explotación de uranio, e o potencial radón, que é un mapa no que se fixeron determinacións de radón en aire. Hai unhas 12.000 medidas de radón en interior de vivendas, están agrupadas por unidade litoestatográfica. Das 41 masas de auga, como podedes ver aí, representadas de Galicia, en vermello están as que foron radón positivas. Tiñan alo menos dúas determinacións, dúas captacións de radón positivas. Radón negativa, todas as captacións non deron por debaixo do limiar. Hai 3 masas de auga, que son esas azuis que vedes, máis pequerrechiñas, que non tiñan suficientes determinacións como para poder caracterizar definitivamente a auga. E xa en desafío hai 3 zonas de abastecimento, masas de auga, que están en color gris, da que non temos datos e por eso non as podemos caracterizar. Aí pola zona sur de Galicia, na zona de Porriño, debe ser, e arriba no norte, facendo frontera entre Coruña e Lugo, podedes ver algunha. Entón, podemos poñer exemplos de diferentes masas de auga de Galicia e a súa caracterización por radón. Se estades paseando pola ruta de sendeirismo La Xetrada, disfrutando da paisaxe, estaredes camiñando sobre a masa da auga da Costa da Morte. Nesta masa da auga fixéronse analíticas en 24 captacións. Podedelas ver aí situadas en puntos blancos no mapa da dereita. Nesta zona, a litoloxía principalmente son granitoides e granitos, a permeabilidade é baixa. Na parte da dereita, no mapa da dereita arriba, podedes ver que a radiación natural é variable, pero está maiormente entre 8 e 16, que é un rango medio, e o potencial radón, abaixo á izquierda, está por riba de 400. Todas as captacións están nunha zona de potencial radón alto. As analíticas deron unha caracterización de 684,8 de media becquerelios litro. Isto confirma un pouco ao que veíamos no mapa de potencial radón. Como está por riba do limiar, esta masa foi caracterizada como radón positiva. Sen embargo, se ides pasear pola zona da Fonsagrada, na ruta da Saimeira de Vilagocende, estaredes sobre a masa de auga e o Cabeceiras de Navia. Nesta masa de auga fixéronse determinacións en 10 captacións. A xeoloxía nestes puntos non ten granito, son cuarcitas, areniscas, pizarras. A radiación está no nivel medio, entre 8 e 16, como no caso anterior.
A potencial radón vedes que é máis baixo, entre 200 e 300 están todas as captacións, e a permeabilidade do terreo volve a ser baixa. Neste caso, os boletíns analíticos deron unha media de 44,2 becquerelios litro, o que indica que a masa de auga deste lugar é radón negativo. Sin embargo, este estudio ten algunhas limitacións. Como é o primeiro que se fai a nivel estatal e ademais aquí en Galicia, hai unha ausencia de información previa, fiable, e necesitamos aumentar o número de datos que vamos a recoller. Son mostruaxes puntuais por ahora, non existe unha serie histórica e temos que facer un esforzo maior na caracterización das captacións. Os datos son moi heteroxéneos porque collemos analíticas propias, que sabemos cal é a metodoloxía, sabemos cales foron exactamente os puntos de mostraxe, tamén se recolleron analíticas que os operadores subiron no SINAC, que podían ser métodos analíticos diferentes, e prácticamente non se fixo non se lle deu demasiada fiabilidade os datos recollidos polos propios usuarios, porque non sabemos nin onde se recollou ni a metodoloxía que utilizaron para a análise. E foron os datos así que descartamos non, que tivemos en consideración con máis reservas. Os retos cara ao futuro son facer máis medicións e determinacións analíticas para asegurar a caracterización das masas de auga que xa temos, caracterizar as masas de auga pendentes e logo facer o seguimento das augas potables que veñen das captacións que sabemos que están mal, que teñen máis de 500 becquerelios litro. Nas liñas vermellas podemos ver a concentración de radón que existe nas augas brutas. En las líneas de color verde vemos a concentración de radón despois do tratamento de potabilización da auga. E xa vedes que está funcionando bastante ben o sistema, a aireación dos abastecementos e que nas augas de Villa non debería haber problemas en Galicia. Entón, que vos ten que decir o Servicio de Saúde Ambiental ao respecto do radón, ainda que non vai moito a colación desta charla? Sabemos que as masas de auga de Galicia en grande medida son radón positivas, que pode ser unha vía de entrada nos nosos fogares, tendo en consideración que moitas captacións, moitas aldeas teñen captacións propias, onde non existe un circuito moi longo onde se poida desgasificar o radón, así que o que vos decimos é recordade ventilar a vosa casa. E hasta aquí. Moitas grazas, Paula. Muchísimas gracias. Bueno, os acabamos informándoos de que la última sesión técnica del año pues será el próximo martes 16, que se titulará Estrategias futuras en la vigilancia epidemiológica y que nos la impartirá Jesús Prego Domínguez, que es el jefe del Servicio de Vigilancia Epidemiológica. Que tengáis un buen día. Hasta luego.